Ola, son Jorge Rilo e son mineiro. Pois aquí en Toro estou traballando na mina e son auxiliar de laboratorio preparando nas muestras que nos chegan do monte. O que máis me gusta agora o meu traballo é que vivo a 10 minutos daqui. Teño aquí cerca e a xente que vive aquí vai estar parecido ou igual que a min. E, bueno, coa chegada da mina empezouse a construir e a xente empezou a comprar gando. Pode ter un futuro. Eu creo que a minería sería unha boa forma de facer que a xente nova se quedara no rural e que houbera outra xente desde fora viñera. Así, pueblos pequenos volverían a ter xente, a ter movimento, a ter vida. Eu penso que se ven a mina empezar a haber ingresos e a xente empezará a volver a vir. Cando era novo, as montañas de escombros e as cortas prácticamente eran naranjas, e agora que a rehabilitación está todo verde. A anterior mina deixou isto, bueno, mellorable, pero bueno, antes tamén as leis eran moito máis permisivas, agora as leis son moitísimo máis fuertes. O cobre ten moitos usos, cables da corriente, electrónica, móviles, ordenadores, televisións, baterías para os coches eléctricos. Agora mesmo o cobre ten moitas salidas. Ola, son Jorge Rilo e son mineiro.